básqueda. Bueno, boas tardes a todos e a todos. Vamos a dar inicio ao pleno ordinario 19 de decembro de 2024 ás 20 horas. O primer punto do orden do día e a aprobación da ata da sesión anterior, concretamente do 21 de 11 do 24. Alguén quere facer unha alegación, algo? Non? Pois pasamos á votación. Votos a favor? 17 votos a favor, o local queda aprobado. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 2 do orden do día, o expediente 5687/2024, convenio de colaboración entre a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia e o Concello de Boiro para a renovación do compromiso de integración na rede de bibliotecas públicas de Galicia das bibliotecas públicas municipais de Boiro. Primer turno de intervención, se ten a palabra, Suso. Gracias. Bueno, antes de nada, anunciar o noso voto favorable a esta proposta, porque creemos que é un servicio necesario, un servicio que vai no beneficio dos usuarios. Pero, lendo a proposta de convenio que traen vostedes, concretamente no seu artigo 2, párrafo apartado B, dice que o Concello ten que dispoñer do personal ca formación adecuada para cubrir o servicio de biblioteca.
E entón, claro, eu mirando a proposta que facían vostedes na relación de postos de traballo, que teño aquí a páxina que indica onde está o posto do bibliotecario, poñen vostedes que é unha plaza a amortizar por xubilación ou cese. Eu falaba da miña asamblea de como podía ser compatible isto, de que no caso de que o bibliotecario se amortice, como pode ser que se cumpla co convenio que vimos agora mesmo a aprobar. Se nos ocurrían varias formas, pero ninguna nos parece tan óptima nin tan indicada como a que xa hai, que sería cubrir a plaza. Entón, permítame que lles faga a pregunta de como teñen pensado, si na súa proposta de relación de postos de traballo teñen pensado amortizar, como teñen pensado facer no caso de que esa plaza quede vacante. E despois tería o que sería unha petición que ven tamén en base ao que escoitamos aquí no anterior pleno. Si recordan, uns veciños de Cabo de Cruz viñeron aquí a pedir que se dotara de servicios ao Centro Social de Cabo de Cruz, entre eles precisamente o da biblioteca. Non soamente en Cabo de Cruz, sino hai outras bibliotecas no Concello, en outras parroquias, Santa Banqueiro, Escarabote, quizáis, ao mellor non en todas por población, pero si en varias as que de forma ou directa ou subsidiaria que hai na cachada, sí que se poderían, dotándoa do material e dotándoa do personal suficiente, de ascribirse tamén a este convenio nun futuro. Entón, a miña petición en este caso sería que traballaran tamén porque achegar isto que imos a aprobar agora ao resto das parroquias, póñanse a traballar para que estas bibliotecas teñan o material e as ferramentas necesarias para ir adiante, como tamén lle prometemos. Votamos todos a favor aquí aos representantes de Cabo de Cruz, pois ven en Cabo de Cruz e ali onde sexa posible. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Primer turno, non? Primer turno. Sí, ten a palabra, señor Ruiz. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Pois en este segundo punto do orde do día o que traemos é a invitación por parte da Consellería de Cultura a renovar este convenio que xa se está batendo con ela para que as nosas bibliotecas, tanto a da Cachada como a de Escarabote, sigan formando parte desta rede galega de bibliotecas. Isto implica unha serie de deberes, vale? Pero son moitos máis o que repercute nos usuarios, e os usuarios, como ben sabemos, a maioría deles son veciños do noso Concello, entre outras cousas, que formar parte das nosas bibliotecas, si estas forman parte da rede, significa que van poder ter acceso a todas as ferramentas que se disponen en esta rede para poder facer uso delas, así como a aquelas que cada vez máis usan os usuarios, como son as redes digitais de descarga de documentación e de libros. Isto son, entre outras cousas, unha das principales que conseguimos conformar parte desta rede, e para o que pedimos o voto favorable, agradecendo xa o anuncio que ten feito Boiro Novo de apoiar o punto. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. Sí, ten a palabra. Sí, simplemente recordarlle se me podía contestar a pregunta. Como teñen pensado cubrir esa eventualidade? Vale, segundo turno. Sí, ten a palabra. Boas noites. Nos anunciar que imos a apoiar, como non podía ser de outra maneira, este punto. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, ten a palabra, señora María Autora. Moitas gracias, señor presidente. Moi boas noites a todos e a todas. En referencia á pregunta que fai o compañeiro de Boiro Novo, indicarlle que o Departamento de Cultura evidentemente está conformado por seis técnicos, un deles o da biblioteca, e que se amortice a plaza que actualmente ocupa a persoa que está traballando na biblioteca. Non quere dicir que non se vai a poñer outro bibliotecario, pero non ten por que ser un técnico aún. Hai moitas fórmulas de traballar e moitas fórmulas de dotar a biblioteca. É un departamento que creo que hai que darlle unha volta, si xa está falado
en moitas ocasións cos propios técnicos e está sobredimensionado de técnicos e creo que para traballar tal como se está traballando ahora mismo no Departamento de Cultura hai que darlle unha volta, pero iso non quere dicir que se vai a desfacer do persoal que fai falta para levar a cabo todas as tareas que levamos no Departamento de Cultura. Moitas gracias. Moi ben, pasamos a votación deste punto número 2 do orden do día. Votos a favor? 17 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3 do orden do día, o expediente 5362/2024, ratificación da remisión ao TACGAL do expediente da proposta de informe da Alcaldía de oposición ante os recursos especiais en materia de contratación presentados pola Asociación ASADE e o Sindicato de Comisións Obreras contra o expediente de contratación do Servicio de Axuda no Fogar SAF do Concello de Boiro. Primer turno de intervención, si ten a palabra. Bueno, pois, tal como era de agardar e como algúns anunciábamos aquí, os sindicatos non estaban moi de acordo coa súa proposta. Eu non quero terxiversar as palabras que fixo aquí o concelleiro de Servicios Sociais. Eu estuve falando cos sindicatos. Os sindicatos saben isto perfectamente. Eu sei perfectamente cales son e sabémolas os requerimentos das traballadoras. Aquí están os requerimentos das traballadoras. Vostede falaría cos... Si non hai ninguna norma que proíba que eu faga un artigo gráfico, revisen no regulamento. Digo por si ten algún problema. Faise no Congreso dos Diputados, na Xunta. Pero alguén lle dixo algo? Ah, non, como vía que o concelleiro miraba con cara de extraño, simplemente comentarlo. Véalle padiando. Vostede falaría cos sindicatos, pero escoitar non os escoitou. É dicir, sería un monólogo no que vostede falou e, evidentemente, non pasou un mes ata que se demostrou que vostede escoitar e non se escoitou. Aquí veñen recollidas as demandas das traballadoras, decía vostede. Non sei se as demandas das traballadoras eran perder cartos, eran perder poder adquisitivo. Xa llo dixen en aquel momento que o IPC fose a ser do 1,5%, se lo creerá Pedro Sánchez, pero nin de coña iba a ser do 1,5%. Evidentemente, chegaron os datos de novembro, era do 2,4%. E en base a eso é o que estamos aquí hoxe. En base a que vostedes fixeron un cálculo excesivamente conservador no incremento dos prezos e, polo tanto, temos dúas opcións. Unha de dúas, ou que as empresas perdan cartos ou que as traballadoras perdan cartos, o cal me parece peor, pero tamén o máis probable, porque eu ainda nunca vin a ninguna empresa que se presentara a unha licitación para perder cartos. E eu vexo as alegacións, tanto feitas pola Asociación de Empresas Prestadoras do Servicio como por Comisións Obreras, e me parecen impecables, porque son matemáticas, É dicir, se unha traballadora necesita que se lle aplique o 2,4 para non perder cartos, se vostedes poñen 1,5 perden cartos, sí ou sí. Sí ou sí. Ben, eso é inadmisible. Eso é inadmisible. E vostedes aquí nos traen unha argumentación técnica que moito... Para empezar, a mí parece un pouco trapalleira, porque simplemente o que fan é compararse con outros concellos, mal de muchos consuelo de tontos, nas súas alegacións. Pero independentemente deso, porque non quero entrar no fondo deso, porque aí onde liamos a cuestión e onde vostedes ao millor pensan que poden enmascarar o problema que hai aquí detrás. O problema que hai aquí detrás é que estamos a aforrar cartos a conta do soldo das traballadoras. As alegacións que fan vostede, as fans vostede, para que isto siga adiante con un IPC do 1,5%, é dicir, que as traballadoras perdan un 0,9% de poder adquisitivo, aproximadamente, na súa nómina, aproximadamente uns 200, 300 euros anuais de pérdida de incremento. Pero mira, fíxese, eso é co seu modelo, co modelo que defende vostede, privatizado, de dar este servizo. Pero outro día non lle contestei,
Non lle contestei, e voulle contestar hoxe. Cando dicía vostede, non, as traballadoras co modelo concertado teñen os mesmos dereitos que se estuveran polo Concello. Mentira. Non é verdad. Unha traballadora do SAF, segundo a relación de postos de traballo que a súa compañeira lle pasou aos sindicatos, co Concello de Boiro, este sería un grupo AP nivel 14. Nivel 14. Vale, sabe canto van a cobrar según o que a proposta, non a dos sindicatos, que é máis alta, según a proposta da súa compañeira? 18.625 euros. Sabe cal é a que propón vostede de salario base? 17.209. 1.400 euros menos. Son números, son matemáticas puras e duras. Como pode ter a cara de dicir que ca privatización do servicio vostede di que as traballadoras teñen iguales condicións que as traballadoras municipais? Fai vostede a cuadratura do círculo e non dan as contas. Pero é que xa non solamente con eso, incluso co seu modelo, co que van a defender aquí, a base de tecnicismos, de que lo que hacemos está legal, de que os sindicatos tienen razón, o fondo de todo eso é non querer pagar as traballadoras o suficiente como para que non perdan cartos. E evidentemente, por esas non imos a pasar, porque así como a millor é legal, porque non lle discuto que a millor gañen. Eu falei tamén con administrativos e con persoas do entorno e me dixeron que é un xuicio, que eles creían que o Concello o máis seguro é que perdese, pero bueno, isto é un xuicio e xa sabe vostedes como son as cousas. Pero aínda que finalmente gañasen, o que van a gañar é simplemente a fórmula para que as traballadoras perdan poder adquisitivo. E evidentemente eso non vai a contar co noso apoio. Por eso anuncio o noso voto en contra. Dean vostedes as alegacións técnicas que teñan que dar sobre o que fan é millor ou peor ou máis legal ou menos legal, será legal, pero dende logo non nos parece decente ni nos parece digno de un goberno que se di progresista e que mire polos traballadores, porque facer perder cartos ás traballadoras será de todo menos socialista e obrero. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno ten a palabra a señora Raquel. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Bueno, nós, a BNG, non imos a ratificar o informe da alcaldía contra os recursos de asede de comisións obreiras aos pregos de contratación do SAF, do Servicio de Axuda no Fogar. Estes colectivos non son os únicos que presentaron alegacións, que alegan contra estes pregos, pois que tamén nos consta que presentou alegacións directamente no Concello, tanto a CIGA como a empresa que presta o servicio de axuda no fogar na actualidade. E o motivo destes pregos e destas alegacións é que os pregos non é que só contemplen unha aplicación insuficiente do incremento dos custos en función do IPC, como xa se ven referindo o compañeiro, senón que, ademais, no persoal a subrogar contempla só 38 auxiliares cando son 45, e non fai referencia ás contratadas a tempo parcial, que estamos falando nada máis e nada menos que de 14 persoas, 0 reseñas para contratos de sustitucións de ITs, incapacidades temporales, vacacións, etc., das coordinadoras. Non contempla melloras recollidas no convenio de axuda no fogar de Galicia, como o plus de disponibilidade das coordinadoras, entre outras cousas. Isto por un lado. Por outro lado, no que se veu desencadenando esta semana, no que respecta á opacidade e á falta de transparencia, pois pudemos ver ao señor alcalde nos medios de comunicación lamentando as declaracións de comisións obreiras neste sentido, e a verdade é que non entendemos o porqué, non entendemos por que lamenta esas declaracións, porque de feito a licitación pregos de contratación do SAF non está publicado nin tan sequera na páxina web do Concello de Boiro. Se seguimos falando de falta de transparencia, temos que dicir que nas comisións informativas aos grupos da oposición só se nos dixo que os recursos que presentaban estas entidades eran simplemente pola actualización do IPC, en ningún momento pola deficiente publicación, e máis, nin tan sequera nos fixeron chegar o recurso de comisións obreiras para poder saber exactamente o que contempla. E do que sabemos dese recurso é polos medios de comunicación e polo resumo que se nos achegou do que fixo o TACGAL, pero non se nos achegou por parte do goberno, non se nos achegou o recurso que presentou Comisións Obreiras. Se iso é transparencia.
E quero falar tamén da resolución do TACGAL sobre a medida cautelar de suspensión do procedemento, que ten data do 13 de decembro e aínda se nos trasladou, se nos fixo chegar hoxe ao mediodía, que estamos a día 19, e do que temos tamén desta suspensión coñecemento polos medios de comunicación. E vendo como se foron dando os feitos ao longo de toda a semana, pois agora entendemos o xiro de guión do señor concelleiro de Servicios Sociais, do señor Treus, que pasou de apostar pola municipalización do SAF, do Servicio de Axuda no Fogar, bueno, el e todo o equipo de goberno, pois pasou de apostar pola municipalización do SAF a sacar unha licitación á presa e a saber con que intereses. Nada máis, grazas. Muchas gracias. Segundo. Sí, tenga a palabra, señor Ruiz. Primer turno de intervención. Gracias, señor alcalde. O pasado día 9 do presente mes de decembro recibes escrito o Tribunal Administrativo de Contratos de Galicia na que se nos comunica a interposición de un recurso en materia de contratación presentado polo Sindicato Nacional de Comisións Obreiras. Como consecuencia da interposición deste recurso, este tribunal, para continuar o procedemento, danos 2 días de prazo para remitir o expediente administrativo completo, así como un informe que conteña as alegacións que se consideren oportunas ao respecto do recurso presentado. A súa vez, a Asociación Estatal de Entidades de Servicios de Atención ao Domicilio, a SADE, presenta perante o Concello tamén recurso especial en materia de contratación que para cumplir ca norma temos que facer chegar tamén en un prazo de 2 días ao Tribunal. Para poder cumplir cos plazos que marca a normativa e o requerimento do Tribunal o día 11 do 12, mediante decreto da Alcaldía, dáse de traslado tanto do expediente administrativo íntegro como do recurso presentado por a SADE, advertíndolle que o informe, debido á carga de traballo dos departamentos relacionados co expediente, así como a especial dedicación que merece, se lle fará chegar a maior brevidade. Este informe remítese o 13 do 12. Como órgano de contratación é o Pleno, é este a quen lle corresponde ratificar a remisión dos documentos unha vez esta foi efectuada para poder cumprir cos prazos marcados pola norma e polo Tribunal Administrativo de Contratación, é por iso que en este punto solicitamos o voto favorable para a ratificación polo Pleno do envío da documentación solicitada polo Tribunal, cumprindo os plazos marcados por este e pola normativa de aplicación para realizar este envío. Muchas gracias. Segundo turno de intervención. Tenga a palabra, señor Dianes. Eu agardaba que a intervención do señor concelleiro fora para pedir perdón, sinceramente. Sei que en política non se estila, sei que os manuales de política din que non se debe de facer, pero xa lle digo, a longo plazo sería o máis deixable para vostede. Porque todo o que dixeron aquí o outro día resulta que era mentira. A intervención, eu volvín a abrir a intervención do señor concelleiro, que tuvo que salir o alcalde a taparlle as vergonzas onte, e hoxe vostede, a ver si fala no segundo turno, foi mentira tras mentira. Que falou cos sindicatos, falaría, certo, pero escoitar non os escoitou. Que se recollían as condicións das traballadoras. Eu falei cas traballadoras, sí, señor. E cos sindicatos. Falei a semana pasada. Pregunteille sobre esta parte en cuestión e dixo, non, eso non é verdad. Aí non está o que pedimos nós. E nós seguimos apostando por a municipalización. Por certo, traslado-yo, por si non lle dixeron ou non lle deixou falar. Os sindicatos siguen apostando por a municipalización, porque é a forma que teñen as traballadoras de ter un contrato laboral e unhas condicións laborais dignas, non estar subrogadas a unha privatización. Pero mire, é que vostedes ademais, é que a demanda que fai a SADE, que xa lle digo eu, que o máis probable que vai adiante, polo que estuve consultando, para empezar, ademais de un déficit de máis de 200.000 euros con respecto ao que vostedes din, di, e cito textualmente, o servicio sería inviable económicamente, considerando as condicións recollidas nos pliegos e a documentación complementaria da licitación non recolle os custes salariais reales. Como din eles, se trasladamos eses custes salariais aos traballadores, porque evidentemente as empresas non están para perder cartos, habría un evidente riesgo de conflicto laboral por incumplimiento de las obligaciones dispuestas por el convenio colectivo de aplicación, lo que podría desembocar en la suspensión o afectación del servicio. Amigo, si ustedes van ao artículo 8 do que aprobamos do anterior mes, ustedes dixeron, en caso de huelga ou suspensión de servicio, la culpa es de la empresa. Xa se coidaron de lavarse as mans, leo, caso de folga. Caso de folga. Xa se deberon de coidar de lavarse as mans porque xa sabían que isto non ia a ir a ningún lado.
E a ver se había algunha empresa que picaba e iba para adiante. Non, miren, isto é totalmente inaceptable. É totalmente inaceptable. E repítolle, de dudosa legalidade. Se están tan seguros de que van a ganar, como me decían o outro día, isto é un mero trámite, isto nada, isto as empresas non teñen razón, isto nin os sindicatos non teñen razón, isto non vale para nada. Se están tan seguros que vayan a ganar, poñan o seu cargo a disposición se perden. Poñan o seu cargo, atrévanse a decir, non, mire, estou tan seguro de que vou a ganar que poño o meu cargo a disposición desta corporación se perdemos. A que non o van a facer? Porque non saben que van a ganar, porque o máis probable é que perdan. Porque o máis probable é que perdan. Se hubieran apostado por a municipalización desde un principio, non teríamos ahora esta lea. E as condicións das traballadoras serían moito mellores. Pero claro, era máis complicado, era máis complexo e había que traballar. E entón nos restaba tempo para salir na foto. Ben, esta é unha chapuza, 6 millóns de euros gastados de forma chapuceira. A ver en que acaba isto, é inaceptable, é inasumible. Repítolle, se tuveran un pouco de dignidade, virían aquí, pedirían perdón, intentarían salir do paso como puidesen, sin que as traballadoras perderan poder adquisitivo, que é a min o que me preocupa, e se porían a traballar de verdade, e non facer como fixeron agora, por traernos o máis antes posible unha proposta de municipalización do servicio que é o que vostedes tiñan que haber feito e que se comprometeron a facer no seu día. Moitas gracias. Gracias. Segundo turno, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, pois que o señor portavoz do Goberno colla a palabra no primeiro turno para ler textualmente o título do expediente, moi transparente tampouco nos parece. En canto ao que se dou aquí no último pleno, cando veu isto o SAF para licitar, escoitamos ao concelleiro dos Servicios Sociais que nos botaba en cara, ademais con que desfachatez, de que os grupos da oposición, ou polo menos o BNG, non falara cos sindicatos. E agora, mira, pois ven a demostrar que quen non falou foi vostede. E indo dixo con toda desfachatez. E os feitos falan. E os papeles están aí para ver, quen non falou foi vostede, porque eses pregos non recollen ningunha das necesidades, nin o que necesita un servicio de axuda no fogar para que este prestado mínimamente con dignidade. Enchíase a boca falando de mellorar o servicio, mellorar o servicio, mellorar o servicio. A vostede caeulle a careta. O único interés que ten este goberno é o económico. Aforrar o máis que poida, non ten, danlle igual, non lle importan as condicións nin laborais, nin salariais das traballadoras, nin en que condicións traballan, porque se vemos estes pregos, eso de mellorar o servicio xa é imposible, xa cae por o seu propio peso. E ainda tuvemos que escoitar aquí que os do BNG non falábamos cos sindicatos. Aquí isto é alucinante. Insisto, recúen na súa proposta, poñan en marcha a municipalización do servicio, demostren que realmente están pola defensa das traballadoras, que se preocupa polas situacións laborais e salariais das traballadoras, recúen nesta proposta e poñan en marcha a municipalización do servicio como lle propoñemos dende BNG desde fai tempo. Gracias. Moitas gracias. Segundo turno, ten a palabra, señor Díaz. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, esta fue la sorpresa de este pleno, ¿no? El pasado viernes las comisiones informativas trajeron por urgencia una documentación, que había unos recursos al contrato del SAF, se nos entregó una documentación amplia. Yo tengo que decir que ese día, según me la entregaron, empecé a mirar las cosas. Les comenté a los compañeros que estaban del grupo de gobierno que no entendían lo que estábamos votando, porque faltaba algo. Evidentemente faltaba la propuesta de resolución, que después me la dieron al final. Hasta en eso era malo la transparencia, ¿no? Bueno, mire, nos vimos denunciando a falta de transparencia do equipo de goberno desde fai moito tempo, non? Esta é unha máis. Hoxe sorprendeme unha cousa. No pasado pleno, cando veu a defender este contrato, falou o señor Treus un rato largo e extenso, ademais. E hoxe, que sería lógico que dera as explicacións, ainda non tomou a palabra. Pero que máis? Eu entendo, porque nos gobernamos, entendo que un
contrato como este pode haber recursos, porque hai moitos intereses. É un contrato amplio que ten moitos cartos neste contrato e pode haberlos. Eu pensei que usted, visto que había, o lógico que asistir ás comisións informativas e der as explicacións, porque foi vostede o que defendeu isto, a capa e a espada. Só lle faltou o traxe de superhéroe. Só lle faltou ese outro día. Pero mire, é unha vergonza, eu entendo as premuras que hai de 2 días para contestar, para remitir o expediente, que foi o que lle pediron. Como lle dixo a compañera, as comisións informativas, a compañera BNG, antes chamaban para outras cosas, se había premuras, se chamaban. Eu lle dixo, mire, chamades, hai unha figura que se chama pleno extraordinario e urxente, porque o órgano de contratación é o pleno, os 17 que estamos aquí. Temos que estar informados. Eu acabo de enterarme ahora que incluso hai un recurso ante o Concello, ante o órgano de contratación, ante o pleno, entendo eu, da CIGA, non sei de que máis dixo, creo que da CIGA yo collín. Da propia empresa que presta o servicio, o sea, da propia empresa. Bueno, tampouco hemos tenido conocimiento. Ao órgano de contratación se lle está ocultando tamén esos recursos. Sí, Luís, non poñas mala cara. Sí, se lle está ocultando. Pero es que é máis. Eu preguntei, porque a mellor o negas, eu preguntei nas comisións informativas se habían superdido a licitación. Cautelarmente. E me dixeches, non teño conocimiento. Efectivamente, chegou o luns. Sabes cando nos enteramos o órgano de contratación? Pola prensa, onte. Pero non se nos trasladou nada. Se nos traslada hoxe porque vin eu a pedir esa documentación. É máis, a mí se me contesta que iso é vergonzoso. É que non sei se te podemos dar ese papel, se podemos dar esa información. Oiga, somos el pleno, es parte de la mesa de contratación. Es la mesa de contratación. Oiga, tendremos que tener toda la información. Eso se me dice a mí esta mañana. Despois entrou o señor alcalde. Supoño que preguntaría que fun facer ali. Pois viña a pedir eso, unha documentación a cual, para ver esa transparencia. Ademais, que dixeme de que sigue o meu sueldo, na web de transparencia do Concello. Ainda seguimos os do equipo de goberno do Partido Popular, cos sueldos. Os actuales non se publican, non son transparentes. Pois miren, nós non xogamos a isto. E como non nos xogamos a isto, e como non sei que se oculta con esta opacidade, de verdade, é que dá esa sensación de que estades ocultando algunha cousa rara. E se non hai nada que ocultar, por que nos informa con total claridade, transparencia? Oiga, mira, ha presentado la CIGA, ha presentado la empresa, tal. Vale, nos parece bien. Que ya te digo, que entiendo que pueda haber recursos. Que eso lo entiendo. Lo que no entiendo es vuestra actitud. Oye, lo dijo la compañera, que ya no salió atrás, lo dijo la compañera del Venega. Oye, nos llamas a los portavoces, mira, pasa esto, tal, no sé qué, ¿cómo queréis que hacer? Oye, pues mira, nos ponemos de acuerdo que vais a mandar el expediente. Pues a lo mejor no hubiera, pero no, es que lo tuvimos que no. Oye, es una llamada, joder. O mellor perdiche de o teléfono tamén. O mellor perdiche de o teléfono. Eu non o entendo. Nunca había visto esta opacidade. Xa digo, estuve na oposición, estuve en goberno, non había visto esta opacidade. Non a contratar, que máis son temas administrativos. Xa non entro a valorar se o contrato está ben feito, se o informe económico está ben feito. Non o entro a valorar. Porque entendo que o informe económico non o fixechedes vos, que faría un técnico. A quen lle tedes que pedir que por que fixo eso e se hai eivas nese informe. Mais alá de eso, oiga, el resto es menos transparencia que cualquier otra cosa. Menos transparencia y tal. E mire, en nós, como estamos fartos da falta de transparencia, pero fartos, por segunda vez vamos a abandonar o pleno. É que é triste, por unha chorrada de informar, nada máis. Oiga, mire, hai isto, tal. E non vai máis alá, deso. Pois non, andamos a xogar, tal, a ver se ven outro, se non o pide, non yo des, joder, isto chega un ratito, nada máis, tarde ou temprano te vas a enterar, que nos hemos enterado por comisiones obreras que dá la rueda de prensa,
que han suspendido cautelarmente la licitación. Que a mellor mentimos. Bueno, o señor alcalde parece que mintió en comisiones obreras, pero bueno, aquí minten todos menos vostedes. Pero cando pedimos a documentación, lo dan por cachos. E hoxe chegar antes das 10 da mañá, preguntar polo papeliño, oiga, mire, esto es más serio, joder. Esto es más serio. Sí ha llegado. Bueno, oye, pues si lo ha llegado, me da usted una copia, que tiene que estar dentro del expediente, ¿no? Claro, sí, usted falla así, pero a mí teño que vir eu aquí. Vale. Esta es la mesa de contratación, no es el órgano de contratación. Y tenemos que andar a solicitar todo lo que llega o lo que no llega, ¿no? Luis, no es así. Es que de verdad que no lo entiendo. Y te lo dije el otro día, que yo entiendo que puede haber problemas administrativos en un contrato como este. Claro que los puede haber. Lo que no entiendo es que la falta de transparencia. De verdad, no lo entiendo. Ni ahora, ni mañana, ni pasado. No lo entiendo. Y parece que estáis ocultando algo. Es que la sombra de la duda cae sobre vosotros, joder. Es que es triste, pero cae sobre vosotros y toda la mesa que formamos de contratación, joder, sobre el pelo. Y es una vergüenza. Para mí es una vergüenza. Que es tan fácil. Oye, mira, ha presentado la CIG, ha presentado la empresa. Vale, oye, pues mire, pues este dice que no sé qué. Bueno, pues tendrá razón o no tendrá razón. Habrá un juez que determinará si tiene o no tiene razón. Pero lo lógico, los que forman parte de la mesa de contratación, que estén debidamente informados. O a vuestros compañeros del equipo de gobierno, cuando contratáis algo en la Xunta de Gobierno local, le ocultáis las cosas. Joder, pues no es así. Es un tema administrativo, simple. Nada más. Nosotros abandonamos el pleno. Muchas gracias. Muchas gracias. Segundo turno de intervención. Señor Ruiz, tenga a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, despois da intervención que acabamos de escoitar, é ben sabido por todos que os puntos que se traen á orde do día do pleno están a disposición de todos os concelleiros e por moito que gritemos e por moito que levantemos a voz e por moito que queramos dar a entender que se agacha a documentación, o que hai que vir a vela cando se estime oportuno e necesario, ou cando se teña interés. Se non se ten interés, bueno, pois pasan esas cousas que un non se entera e se entera tarde e non traballa os temas, e como non traballa os temas, pois temos que levantar do pleno e temos que marchar, porque claro, como lle falta capacidade para poder argumentar como tiña que haber feito un tema como este, bueno, pois escudámonos detrás da parede da falta de transparencia do goberno, cando ele é un concelleiro que leva moito máis tempo aquí que a min e sabe perfectamente que el ten dereito a inspeccionar os expedientes, a ter acceso a eles e a reclamar en todo caso, incluso non sei se terá acceso digital dende donde queira facelo. Bueno, tería que asegurarme deso, pero bueno, en todo caso aquí, evidentemente, no Concello el ten acceso de sempre, que non é... E que máis, non o podemos cercionar nós, porque iso dallo a lei. Non é que nós queiramos agachar, non, é que el ten acceso a todos os expedientes, a todos os documentos que aparecen nos expedientes. El, se estuvese aquí o lunes á mañán, tería acceso aos documentos que o lunes á mañán constaban dentro do expediente. Se viñese o martes, pois o que estaban o martes. Se viñese, etcétera. O que pasa é que hai que querer traballar. Hai que vir a informarse, hai que ver a documentación e hai que traballar para argumentar o que teña que argumentar. Coincido con el en que é un expediente de contratación complexo e que, bueno, está en xogo unha contratación de máis de 6 millóns de euros e que, bueno, pode haber pinceladas que igual non estamos de acordo entre as empresas licitadoras ou os sindicatos, en este caso, e o propio Concello. Eu non me atribuyo, dende logo, capacidade para resolver esta cuestión, porque me faltan coñecementos. Hai aquí que en sí xa se ten atribuído, xa ten sentenciado incluso quen ten a razón e máis quen non, alá cada un.
O que sí que me gustaría decir que me parece moi infantil pensar que non subamos o precio vai a repercutir en que lle suba o precio ás traballadoras. Me parece moi infantil. Aquí quen está a pelexar son os empresarios. Quen apreta as traballadoras son os empresarios e quen apreta a administración para que os pregos vayan o máis hinchados posible tamén son os empresarios. Claro, intentar decir que se nós agora subimos aquí €1 máis a hora, ese euro máis a hora vai a repercutir directamente nas traballadoras, home, está moi bonito decilo, queda moi espectacular, pero eso non é así. Non é así. Que falta o IPC, que faltan traballadores, que hai distintas interpretacións nos pliegos, xa se dixo aquí. Estamos en mano dun tribunal, nós desde lo entendemos a argumentación que fan os traballadores municipales e defendémola como tal, se construen uns pliegos, entendemos que os pliegos están ben construídos e agora estamos en mano do tribunal. E se o tribunal dicta que nos equivocamos, pois corregímolo e seguimos para diante. Corregímolo e seguimos para diante, porque o que se pretende con esta licitación, como ben decía o meu concelleiro de Servicios Sociales, o que se pretende é que o servicio se preste da mellor forma e que a xestión económica do Concello sea tamén a mellor. É que só buscades o aforro, é que estamos aquí para iso. É que estamos aquí para xestionar os cartos públicos da menor maneira posible. É para o que nos elegiron, é para o que estamos aquí, é a nosa función. É a nosa función. Non é que lle estemos racaneando nada a ninguén, non, pero temos que velar porque os cartos públicos se gasten da mellor maneira posible. E para eso se fan os pliegos que se fan. E para eso hai un concurso público que bueno, hai infinidade de concursos, uns quedan desiertos, outros non. Bueno, as empresas son libres de optar ou non a este concurso. O que nos din os pliegos que nos estamos a presentar aquí, e xa se fixo referencia tamén a este matiz, é que o precio que nos lle poñemos agora resulta que os contratos que se levan dado nas últimas datas en concellos limítrofes ao noso están todos por debaixo do que nos estamos a poñer. Ben, é certo que a vida tamén vai aumentando a medida que van pasando os anos e por eso igual hai que ir incrementando ese precio de hora de salida de licitación. Será o propio concurso. En este concello tenos quedado desiertos obras de 60.000 euros, porque, bueno, o proxecto a mellor non estaba encadrado como tiña que estar para que o collese algunha empresa. E ten quedado desierto, porque as empresas entenderon que non era do seu interés. E tuvemos que ampliar esa cantidade económica para que resultase do interés das empresas e pudera ser adxudicado. E aquí estamos no mesmo, que estamos en un contrato moito máis importante, estamos ante o contrato máis importante deste concello. O máis importante económicamente falado. E que non nos caia, e non temos vergoña ninguna de admitilo. Se cometemos algún tipo de erro e o tribunal entende que temos que corregir os pliegos, corregimos os pliegos e seguimos. Corregimos os pliegos e seguimos. Porque o que se procura, e dixeno antes xa, vou a repetir e xa remato, é o mellor servicio para os nosos veciños e a mellor xestión económica por parte do Concello. Nada máis. Gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto número 3 do orden do día. Votos a favor. 9 votos a favor. Votos en contra. 3 votos en contra, polo cal queda aprobado este punto do orden do día. Pasamos, moitas gracias, pasamos ao punto número 4 do orden do día, e o expediente 6126/2024, moción de Boiro Novo relativa para retomar a construción de carrís bici e fomento da mobilidade sostible, exposición de motivos. Primer turno de intervención, señor Tiñán, está a palabra. De exposición de motivos creo que foi un mal copia terra de cando se trasladou aquí, porque a exposición de motivos é a que vou facer eu agora mesmo, e isto ven a raíz de que no seu momento, cando dende esta formación política tuvemos a responsabilidade de dirixir a área de deportes deste Concello, pois unha das cousas que fixemos foi volver a retomar outra vez a construción de carriles bici e de sendas para as bicicletas. Non, nós temos unha aposta clara por a mobilidade sostible. E entón, en base a iso,
pois non só incrementamos, levaban parados, salvo algunha actuación moi puntual de unir algunha calle con outra e pouco máis, non só volvemos a incrementar, non só se volveron a construir carriles bici no noso concello, unha vez que estuvemos no goberno, parece que só se fan carriles bici cando Dores é concelleira, porque é así, a hemeroteca me remito, senón que deixamos ademais proxectados carriles bici para unir tanto Cabo de Cruz, que hai actualmente, como o de Barraña co de Escarabote. Por exemplo, este último, teño aquí o proxecto, estaba feito, únicamente había que facer a licitación, traer a plenos e dependendo de canto fose, no seu momento podíase resolver, creo que con contrato menor, agora, ao mellor co incremento dos cartos, pois faría falta traerlo a pleno. Bueno, quedou parado e non se sabe nada del. O de Cabo de Cruz tamén, cando se remataran as obras que se ia a facer, de momento parecen as obras do Escorial, sigue sin se saber nada del, non? Bueno, nós con esta moción o que queremos é recordarlle precisamente eso, non, a nosa aposta por a mobilidade sostible. Teño aquí un escrito que deixou a miña compañeira o día que deixou de ser concelleira de Deportes, na que precisamente yo recordaba: oiga, mira, isto quedou pendente, está feito, poñan os cartos e fagan, o proxecto está feito. É dicir, o único que hai que facer é coller, licitalo e sacarse la foto, que tanto lles gusta. Xa lle fixemos noso traballo. Polo menos fagan, non teño ningún problema en que leven vostedes todo o mérito. Pero para os veciños será importante que o fagan, non? Bueno, o resto da moción, como poden observar, é, bueno, unha cuestión así, porque quería darlle unha, digamos, unha explicación máis rigurosa e técnica posible de por que entendemos que a ferramenta dos carriles bici para unir as parroquias e os distintos núcleos de población do noso concello é a mellor de todas, non o decimos nós, hai estudios que avalan a nosa proposta. Segregar o que é nas vías interurbanas o tráfico das bicicletas é o que é máis lóxico para evitar accidentes e a seguridade das bicis. Non me vou meter demasiado aí porque, bueno, os estudos están para que vostedes os vexan, intentamos ser rigurosos con eso. Sí que, volvendo atrás, o que lle decía, cando a miña compañeira deixou isto e deixou algunhas cousas máis que quedaron pendientes, pero, bueno, xa haberá tempo para falar delas. Recordoulle nun pleno de orzamentos, non sei se se acorda, señor concelleiro de Obras e o señor concelleiro de Deportes. Recordoulle nun pleno. A súa contestación, eu ainda a día de hoxe sigo sin entendela moi ben. Porque non solamente que yo recordara, sino é que tamén o levaban vostedes no seu programa político, tamén yo recordo. A súa contestación foi: vostede xa non é concelleira de Deportes, agora mesmo hai outro compañeiro que ten esa responsabilidade e xa veremos que actuacións facemos e cales non. Non lle poño agora mesmo a grabación porque teria que buscala, pero a grosso modo, corríxame vostede se tal. Oiga, mire, non é que a miña compañeira fora ou non o fora, foi un compromiso de todo aquel goberno. E non é só daquele goberno, é que vostede no seu programa electoral, que o teño aquí diante, por certo, poñía a rede de carriles bici. E o poñía varias ocasións, ademais. Entón, xa non por cumplir con nós, cumplir ca xente que lles votou, por favor, poñanse as pilas. E hai un último punto, porque a mobilidade sostible non é únicamente a bicicleta, sino tamén a xente que vai camiñando aos lugares e desplazarse camiñando, ademais é unha costumbre moi sana e moi boa, pero claro, pois hai que ter infraestructuras e que estean as aceras e as vías en condicións. Últimamente o noso concello non fai máis que salir na prensa porque a xente cae, porque resulta que hai baches, que hai baldosas que están en mal estado, pasarelas que se veñen abaixo. Eu mismo podo comprobar que as madeiras dos paseos marítimos pois non están nas súas mellores condicións. Aínda lles trouxen aquí a petición do anterior pleno de que arranxaran algúns resaltos que hai no paseo, algúns arranxou, o que estaba ali frente das colonias, que foi o que lle pedín,
Quedan outros moitos sitios no paseo marítimo no que hai fochancas directamente. E como eso, xa digo, decíame outro día, creo que pola rúa esta de aquí tamén, está todo levantado por culpa dos coches que pasan, hai que dar mantemento. Bueno, que sexa Boiro un lugar seguro para andar. Certas actuacións en accesibilidade tamén fan falta. Sei que isto, a millor, bueno, todos os gobernos van facendo o que poden, pero, bueno, recordalo tampouco está de máis. E nada máis, simplemente que retomen cos compromisos que tuveron ca xente no seu día cando se presentaron as eleccións e que nós vimos defendendo en esta corporación desde que estamos aquí presentes. Moitas gracias. Gracias, señor Tenianes. Segundo, señor Treus, segundo. Pois empezamos co segundo. Sí, ten a palabra. Señor Raquel. Gracias, señor presidente. Ben, pois nesta moción concordamos co punto 2 da parte resolutiva, na que se pide un plan de mobilidade sostible. De feito, é algo polo que apostamos no BNG, recollémolo sempre no noso programa electoral, o de poñer en marcha alternativas reais de mobilidade. Por certo, que é un aspecto que choca de fronte coas actuacións do goberno, sobre todo no anterior mandato, non hai máis que ver como está o centro de Boiro. Co que non estamos de acordo é co punto 1, que se pide que se orzamenten ou executen a maior brevidade os tramos proxectados, cando nós, o BNG, non coñecemos eses proxectos. Non sabemos se son tramos illados, sin sentido, que carecen dun proxecto integral, como os que xa temos algún exemplo en Boiro, como é o carril bici da Avenida de Barraña. Aí temos un bo exemplo de 100 metros de carril bici inútil, sin sentido. Se o colles dirección Boiro, chegas á calle ancha e non hai por onde circular, está todo achicado para darlle prioridade aos coches, está aí para ver. 100 metros dun carril nada seguro, que por certo tamén na moción se fala de seguridade, porque se queres collelo na outra dirección e queres continualo co outro cacho de carril que está en Vimieiro, tens que cruzar a carretera. Xa vemos que seguro é do que fala. De feito, son carriles que non é que o diga eu, é que non os utiliza ninguén, está aí para ver. Do único carril que temos coñecemento que está proxectado, que veu a pleno a través dun post da Deputación, co que tampouco estábamos de acordo, é un cacho que estaba proxectado para facer ao final da calle ancha, onde está a frutería, que lle pasaba por diante. Tampouco víamos que solucionara ninguna alternativa, lle dera solución a ninguna alternativa real de mobilidade, en tanto que son, como digo, cachos postos ao tuntún e sin unha proxección integral, que é o que se necesita nestes casos. Xa digo, se nos presenta un proxecto, como digo, integral, realmente, que conecte varios puntos do noso municipio, que sexa unha alternativa real de mobilidade e que, ademais, moi importante, que contribúa a baleirar os coches do centro de Boiro, sí. Se son tramos illados, despropósitos como os que xa temos e que están inutilizados, como se pode comprobar, pois non. Entón, como concordamos co segundo punto da moción, pero non co primeiro, pois ímonos a abster. Gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor Treus, ten a palabra. Ben, boas noites. Grazas, señor presidente. Boas noites. Vou intentar ser breve, ainda que xo dixo o compañeiro Fernando, que a veces cóstame. Eu, cando vin esta moción, a verdade que é unha moción ben argumentada, con uns informes, con uns asuntos, e digo, bueno, pois, vale, pois, jolín, pois, moi ben, pois, xa era hora de dar certa categoría e altura a este pleno. Pero que despois volvemos ao de sempre, volvemos ao populismo e as demagoxias, porque xa leva 2 plenos, ou 2 primeiros plenos, e vou a dar ahora a resposta, porque este tema de la foto que tanto les gusta, pois vou a recordar, porque que isto é ser demagóxico. Boiro Novo, o seu compañera de antes, era a primeira en estar nas fotos e creou o maior problema en materia de igualdade de Boiro pola maldita foto. Creo que este tema xa non hai que volver a estes temas e a xogar con esta demagoxia e populismos que está xogando sempre, porque non é certo. E en canto a este tema, ahora sí, en concreto,
Efectivamente, como decía, o punto primeiro da moción resulta certo que a legislatura pasada, o goberno anterior, non unha concelleira, dou pasos e dou impulso aos carriles bicis, pero hai que ser certos ca verdad. E na legislatura de Dieste fíxose toda a senda do río Coroño, do río Obreiro, que se xunta co paseo marítimo, que só utilízase a día de hoxe como peatonil, pero tamén como unha plataforma única para as bicis. A veces hai que, lo cortés non saca lo valiente, non pasa nada por decir as cousas e reconocelas. E como decía, a legislatura pasada, o goberno anterior dou pasos, fixemos cousas, efectivamente, renovouse o carril bici do paseo marítimo, fixose unha ampliación ao centro de saúde, fixose unha ampliación de Boqueira ata a Boqueira de Negral desde o paseo marítimo, fíxose esa pequena ampliación para conectar a rotonda da avenida de Constitución coa senda do río Obreiro. A día de hoxe está aprobado por este pleno e dotado económicamente unha ampliación desde a Boqueira de Negral ata a rotonda de avenida de Compostela. A día de hoxe están rematadas unhas obras de un camiño dunha senda nova desde Obreiro ata Exipto. Damos pasos, fixémolo e seguímolo facendo e así o vamos a seguir facendo. E mentres nós damos pasos, efectivamente, volvemos a estas frases vacías e sin contido do BNG, porque xa tuvemos que escoitar antes estas frases demagóxicas como que Boiro en Escalestei, que se facían tramos que non van a ningún sitio, que nadie circulaba pois carriles bici. Bueno, pois aquí o compañeiro expuxo unha serie de estudios que xa vin que non leéchedes, porque un deles fai mención específica, e estou moi de acordo, o apartado segundo do segundo informe di: la infraestructura ciclista non debe concebirse como respuesta a la demanda existente, sino confiando en que una vez construida genere una nueva demanda más amplia, atrayendo nuevos perfiles. Non ledes nin a información. Por favor, vamos a ser un poquinho máis cautos, veña. Continúe, veña. Decía que vale, que xa vexo que non lean as mocións, pero que non saben nin o que votan, porque é que o 11 de decembro de 2023 o BNG, esta corporación municipal, aprobou isto, un plan de mobilidade sostible. Xa está aprobado, xa o temos, o 11 de decembro de 2023. Está aprobado, aprobou esta corporación municipal. E desde logo, con isto que fixemos, dimos pasos para promover unha mobilidade diferente, porque estamos a favor desa mobilidade diferente, estamos a favor das sendas, do peatonal e evidentemente do ciclable. Este pequeno erro de que aprobamos isto e que non o sabíades, ímolo a pasar, vale? De que é unha búsqueda moi sencilla en Google con plan de mobilidade Boiro. Con eso xa aparece en internet, pero bueno, obviamos isto, pero que me parece importante tamén explicar unha serie de cuestións básicas, porque tiven un pouco de déjà-vu. Que fixemos que non facemos beirarrúas e sendas, bueno, pois, volvo a decirlo de antes, e así de memoria, unha nova marxe en Goiáns, as de que están do Coído, a senda nova do Coído ao Pazo, a conexión de bici co río Obreiro, as novas sendas de Bereira a Exipto, as beirarrúas novas que hai en San, as de Quinteiro a Cespón, as de Quinteiro a Cespón. Bueno, creo que dimos pasos e seguiremos dando máis pasos, porque xa lle adianto que ainda queda legislatura por diante e imos a seguir construindo, imos a seguir apostando por carriles bicis, pero tamén con plataformas únicas que sean tanto para peonís como ciclables. O que si vou facer unha especificación a maiores. Para facer carriles bici, para facer obras, primeiro hai que planificar e logo executar. E, de ser posible, aproveitar as subvencións. E ora refírome ao déjà vu que tuven antes, porque se antes pasábamos a esta concelleira, ora pasamos a este grupo de Boiro Novo. Pois ben, o grupo de Boiro Novo que formou parte no goberno anterior
solicitou unha subvención para facer un novo carril bici, efectivamente, o que vostede enseñaba, dende o Paseo Marítimo hasta Escarabote. A solicitude estaba mal feita e o proxecto estaba mal feito. E non o digo eu, sino que aí está a realidade. Porque dunha orden de subvención que como máximo asignaban 500.000 euros, aquí pidíronse 600.000, 100.000 por riba. Alguén non leu esa orden de subvención. Pero que, ademais, no sistema de puntos e de avaliación que hai que seguir para facer o proxecto arquitectónico, non aparece nada, vai completamente ao contrario da realidade. Que pasou? Que non o deron a subvención. Pasou o que tiña que pasar. E isto non é nada novo, non foi novo, porque pasou o mismo con unha pista deportiva en un centro de ensino, pasou o mismo con 2 polideportivos, pasou o mismo con hangar de piragüismo, proxectos que se fixeron mal. Esa é a resposta que está buscando, doulle eu. Fixéronse proxectos mal, quizáis por non atender ao traballo, quizáis por non planificar, non o sei, non me vou a meter aí. Pola contra, o resto que adoitamos planificar e traballar nas cousas, e xa yo adianto, vale, seguindo tamén este plan de mobilidade urbana sostible que fixemos e que aprobamos todos o 11 de decembro da legislatura pasada. Ben. Que aprobou este pleno da corporación, xa lle adianto que o que estamos ahora mesmo agardando é a nova convocatoria que xa dixeron que iban a sacar de Fundación de Ferrocarriles de España para axudas á mobilidade ciclista, para efectivamente poder ampliar o carril bici hasta Cabo de Cruz. Eso, en primer lugar, xa que financian medio millón de euros e é unha cuantía, bueno, pues que non podemos volver a deixar escapar. Por outro lado, existen xa conversas con outras administracións de rango superior para facer unha plataforma adicional na ponte de Escarabote e así poder continuar o carril bici hasta Escarabote. Pero que a maiores tamén estamos esperando a diferentes convocatorias da Xunta e de Turismo de Galicia para poder continuar executando novas sendas como xa que fixemos, como a que xa fixemos no Río Breiro, para que todas as parroquias teñan e poder conectar tamén as parroquias entre elas, non só as parroquias co centro. E, desde logo, como xa digo, estamos planificando e traballando, estamos intentando facer as cousas o mellor posible. E, desde logo, de verdad, con isto tampouco quero que se quede un pouco desvelado e que se quede co importante, que non dubide da intención. Que estamos de acordo en que a mobilidade peonil, a mobilidade en bici é o futuro. Imos a seguir dando pasos, como xa vamos dando pasos moi pouquiño a pouco, según tamén a capacidade económica do Concello. Pero tamén lle digo, como xa lle dixen antes, aínda hai legislatura por diante, temos tempo e hai que facer as cousas ben. Eu, desde logo, anímolle a facer propostas, anímolle especialmente a facer unha oposición responsable, porque sei que ten ideas boas. Nós, desde logo, imos a seguir traballando por Boiro, obviando, evidentemente, os populismos estos como o escalestri, pero imos a seguir contando coas propostas da oposición, imos a seguir dotando dunha mellor seguridade viaria, imos a seguir promovendo a vida saudable e a mobilidade sostible. Gracias. Moitas gracias, señor Treus. Vamos a utilizar o turno do Goberno. Que? Non, agora, turno do Goberno. Ten a palabra, señor. Moitas gracias, boas noites a todos e a todas. Nada, máis ben por alusións ás que fixo referencia o compañeiro de Boiro Novo antes de, que parece que solamente se traballaba aquí cando, non me gusta nombrar, además está presente ante o público, me parece, pero cando estaba a compañeira do restaurado, a cal me merece o máximo respeto, porque efectivamente leva moitos anos aquí neste Concello e fixo un traballo importantísimo para a cidadanía de Boiro. Pero, home, nos seguimos traballando, e vouche a nombrar, señor Xurxo, parte dunhas cuantas obras que eu traio aquí anotadas que levamos feito un ano e medio desde a Concellería de Deportes. Por exemplo, o sistema de refrigeración e anticondensación no foso, xinasio e vestuarios do Clube de Remo, así como instalación de clorificadora no propio foso de entreno dos deportistas. Obras de ampliación nas instalacións do xinasio do Clube de Piragüismo. Ampliación da iluminación a cambio LED no campo de fútbol de Vista Alegre. Seguimos traballando en eso porque non quedou aínda ben. Peinado e cepillado do campo, ampliación da iluminación a cambio LED no campo de fútbol de Baliño, que seguimos traballando en elo tamén,
vestuarios novos, o cal nos parece unha obra moi importante, para os equipos femeninos, así como obras de saneamento dos mesmos, que non había nada feito. E peinado e cepillado do campo tamén. Ampliación da iluminación e cambio LED no campo de fútbol de Barraña. Seguimos traballando en elo, hoxe mesmo estaban ali os operarios facendo. Xogo novo de porterías, así como obras de acicalado e pintado de instalación, obras de acondicionamento das novas oficinas nas instalacións dos antigos vestuarios do propio campo, reforzo da drenaxe nunha parte importante do terreo de xogo e instalación de novo tepes de primeira calidade. Ampliación da iluminación e cambio LED no campo de fútbol de Bealo, así como unha actuación importante no terreo de xogo, porque tamén temos en conta aqueles equipos que practican deporte, en este caso fútbol, en aquelas instalacións que non forman parte do inventariado municipal. Ampliación da iluminación e cambio LED con novos postes no campo de fútbol de Pomar do Río. Repito, outro campo que tampouco é municipal, pero sí é un equipo de fútbol do noso concello. Varias situacións no terreo de xogo do campo da Mina por desperfectos polas choivas. Nova iluminación nos pabellóns de Escarabote, Baliño, Praia Xardín, Santa Baia. Obras de illamento de filtracións de agua no pabellón de Santa Baia, que metían agua como a cestos, que non solamente carril bici, hai que mirar tamén por manter as instalacións deportivas. Obras de illamento de filtracións de agua no pabellón de Bealo. Obras de illamento de filtracións de agua no pabellón de Barraña. Obras de illamento de agua e sustitución de canelón de pluviais no pabellón do CIP de Cespón. Obras de illamento de filtracións de agua no pabellón do CIP de Abanqueiro. Novas porterías na pista de fubito nas instalacións da Boqueira de Necral, así como outras melloras en portas e peche perimetral e sustitución de redes antivandálicas nas canastas da mesma instalación. Reparación das porterías e do peche perimetral na pista deportiva do Sequelo. Reparación de porterías e canastas con novas redes, así como peche perimetral de madeira. Sustitución e pintado do mesmo na pista multideportiva do Parque da Cachada e limpeza integral da mesma. Parte do traballo que levamos feito en Ara Medio na Concellería de Deporte, repito, e seguiremos, evidentemente, traballando, que é a nosa obligación. O sea que aquí algo fais, non estamos parados. Gracias. Moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 4 da orden do día. Votos, perdón, por favor, venga, pasamos á votación. Votos a favor deste punto número 4, 9 votos a favor, votos en contra, perdón, 10, votos en contra, abstencións, 2, por o cal queda aprobado este punto do orden do día. Nada, dación das contas dos decretos e rogos e preguntas. No. Sí. A ver, rogos e preguntas. Sí, rogos e preguntas. Sí. Bueno, unha rogaría que tuvera o señor presidente a mesma condescendencia co resto de membros da corporación que ten co do seu goberno, porque aquí todo o mundo fala do que lle dá a real gana, non se ciña a punto da orden do día, e despois se un quere pedir o turno por alusións, non. E últimamente non sei que lle pasa, e iso dígame que fago demagoxia e populismo tamén, porque xa no anterior pleno pasou o mesmo. Lle leeron o que pon o reglamento e usted se pasou o reglamento por el forro. Recórdolle que vostede ten que gardar e facer gardar. Iso para empezar, o primeiro rogo que lle fago. Garde, faga gardar, pero tamén garde o reglamento. Non se cabre, veña. Non me cabreo. Venga. Vamos, sigue. Non me cabreo. Venga, tranquilo. Teño un rogo a respecto da rúa que vai de Nino Pieri ata a calle Ancha. Sabe vostede que aí non hai aceras, e a raíz tamén do punto anterior. Sabe vostede que aí non hai aceras e que a visibilidade é bastante mala. Entón, os veciños cando pasan por aí, xa máis de un me ten dito que ten levado algún susto. A ver se poden arranxar iso. Despois, e xa para rematar, eu simplemente lle digo unha cousa ao señor Treus, e con isto remato. Rogaríalle, por favor, que antes de falar dos demais se mirase á cara, porque vostede ven de facer un contrato que está recurrido de 6 millóns de euros. Entón, antes de falar de que unha obra por 60.000 euros que, por certo, se volveu a traer e estamos esperando a ver se acaban de licitar ou non acaban de licitar, polo menos teña a vergonza de decir en plan, bueno, eu tamén me teño que aplicar as cousas, porque o populismo ao millor non é para os demais, tamén é para cada un. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra.
Gracias, señor presidente. Ben, eu rogo ao señor Treus que non falte a verdade, que non terxiverse, porque que se aprobe algo no pleno non quere dicir que todos os grupos o votemos a favor. Sobre todo eso, que non minta, porque cando di non ledes as cousas, non ledes as cousas, vostede non sabe se as lemos ou non as lemos. E efectivamente as lemos, sabes por qué? Porque nós intervimos aquí en todos os asuntos que veñen ao pleno e non cando a vostede lle deixan os que máis mandan no goberno. Ese plan de mobilidade nós non o votamos a favor porque non aportaba nada e chocaba en contradicción, resultábanos de feito, lémonos de pé a par, resultábanos bastante hipócrita que as actuacións que ten feito este goberno xa na anterior legislatura, como dixen. Rogaría tamén que alguén lle explicase ao señor Treus que, home, ter que ir andando non é unha alternativa real de mobilidade, porque todas as obras que vostede nombrou que fixeron, a maioría eran aceras, nada máis. Gracias. Moitas gracias. Sí, ten a palabra. Eu é un rogo. Para que revisen o carril, bueno, o peonil que está polo río Breiro, que hai moitas luces que están ou estropeadas ou apagadas, ou eu sí que son usuaria tanto do carril bici como de todas as sendas, porque practico deporte e uso, non só é que sea perigoso para ir camiñando ou con nenos, sino que tamén é perigoso para, bueno, para a seguridade das mulleres. En todo caso, polas noites non resulta demasiado agradable pasear por aí. Vale? Gracias. Moitas gracias. Moi ben. Damos por finalizado o pleno, pero non marchamos porque, bueno, hai unha petición dun veciño para facer unha pregunta ao pleno. Entón, damos por finalizado e agora vamos a dar a palabra a Xaquín España Fernández, que quere facer unha pregunta. A conselleira non me deixa abrir a exposición que teño aí, se fai o favor, o que ler o que habíamos acordado para atender. E polo visto, como non son traballador do Concello, non podo abrir. Solo me deixou abrir este verán cando viñeron os catamaráns. De 8 catamaráns, 3 se suspenderon. É dicir, como que perderon interés. Amalia, que é a guía que vai ali a facer as visitas, pon toda a súa voluntade, pero moitas veces son eu o que teño que responder ás preguntas que fai a xente. Se fai o favor, que a xente sepa o que chegamos a firmar aquí. Terminou, non? Sí. Está. Esa é a pregunta. Vale. Que hubo de catamarán o de xente o ano pasado 230. Este ano solo quedou en 150 escasas, 130 ou 150 cas suspensións que hubo. Vale, perfecto. A ver se lle pode atopar unha solución que eu sigo disposto a seguir abrindo como estuve abrindo durante 6 anos. 2 anos en cabo, 4 anos que se levaba aquí. Vale, moitas gracias, señor Xoaquín. Como queiras, se quere contestarle. Moi boas noites, Xaquín. Xa che contestei 4 veces, pero non pasa nada por seguir contestando a pregunta que ves a facer aquí e xa te expliquei legalmente o que sucede. Estás nunha instalación pública no Centro Social de Escarabote, é un sitio público, ti podes ir ali cando este aberto como calquer usuario a velo e a falar con quen queiras, pero non podes facer ou desempeñar un traballo de guía, porque ti non eres nin guía, nin eres traballador municipal, co cual non estás traballando para nós e non podes facer ese traballo. O que viñeras desempeñando, expliqueicho con moita paciencia, o que viñeras desempeñando anos atrás, eu non o vou a xuzgar,
Non me vou a meter aí. Ahora mesmo, nós, legalmente, os asesores que temos non din que ti non eres traballador municipal, ti podes ir ali, como visitas a biblioteca, como visitas o centro social, como visitas a Cachada ou calquer outro establecemento, pero o que non podes é estar traballando como guía. Os catamaráns veñen igual, non deixaron de vir porque non estuveras ali, deixaron de vir por circunstancias meteorolóxicas, pero está ben, Xaquín, e sabemos que o teu empeño é positivo e ti queres traballar e que che gusta o que hai ali e explicalo, pero legalmente ti non eres traballador municipal e expliqueicho, falámoslo coa asesora xurídica que temos no Concello, falámoslo co asesor xurídico externo e ti non eres traballador deste Concello, o cal non tes ni seguro ni nada, non podes traballar para este Concello. De verdad que eu sei que tes boa vontade e sei que eres boa persona e que che gusta todo o que hai ali e todo relacionado co mar, pero por gustarnos non podemos desempeñar un traballo, e menos un traballo municipal, ao que unha persona para ser guía se ten que presentar a unha oposición. Se hai algunha maneira e alguén sabe e se pode dar, nós estamos abertos á vela, non nos cerramos en nada. Agora mesmo é a situación que temos, te expliquei 3, 4, 5 veces e sigo te explicando todas as veces que faga falta. E non é porque eu diga que o volcas en min e pareceme ben porque co que falase comigo, é porque legalmente non se pode, Xaquín. De verdad, que espero que o entendas e se non entendes sigue vindo aquí á miña porta e eu sigo falando contigo, non teño ningún problema, pero o centro museístico, se se abre, ti podes ir ali a visitalo, pero non podes desempeñar o traballo de guía. Moi boas noites. Finalizamos.